Estamos aquí reunidos en virtude da convocatoria efectuada pola alcaldesa en funcións de data de 7 de xuño de 2019 para proceder á sesión constitutiva da Corporación Municipal de Lousame do mandato 2019-2023. O artigo 195 da LOREG, que é a Lei de Réxime Electoral Xeral, e o artigo 37 do ROF, que é o Regulamento de Organización e Funcionamento, determinan que os novos concellos serán constituídos o 20º día posterior á celebración das eleccións. É dicir, no presente ano, a constitución da nova Corporación de Lousame debe levarse a cabo o día de hoxe, o 15 de xuño de 2019. De conformidade coa acta de proclamación de electos, de data de 31 de maio de 2019, remitida pola Xunta Electoral de Zona de Noia, vaise dar lectura do número de votos obtidos por cada candidatura e lista de proclamación de candidatos electos. O número de votos obtidos por cada candidatura é o seguinte: o Partido Popular, 1.102 votos e 7 concelleiros electos. O Partido dos Socialistas de Galicia, PSOE, 589 votos e 3 concelleiros electos. O Bloque Nacionalista Galego, 206 votos e 1 concelleiro electo. E o Partido da Terra, 96 votos e 0 concelleiros electos. As persoas candidatas proclamadas electas pola Xunta Electoral de Zona de Noia son as seguintes: María Teresa Villaverde Pais, do Partido Popular; Ramón Manuel Martínez Rial, do Partido Popular; Silvia Grafojo Filgueira, do Partido Popular; Ramón Figueroa Pérez, do Partido Popular; Jéssica Fernández Miguéns, do Partido Popular; José Antonio Cés Barreiro, do Partido Popular; Jesús Martínez Castro, do Partido Popular; Julio Manuel Daniel Paradela Busto, do PSDG-PSOE; Beatriz González Barro, do PSDG-PSOE; e Iván Bermúdez Castro, do PSDG-PSOE. E, por último, Ángel Moledo Carreño, do Bloque Nacionalista Galego. O primeiro punto da orde do día é a constitución da mesa de idade. Segundo o artigo 195 da LOREG e o artigo 37 do ROF, debe procederse a constitución da mesa de idade, que estará integrada polos elixidos de maior e menor idade presentes no acto, actuando como secretario o que o sexa da corporación. Examinada a data de nacemento dos concelleiros electos, a mesa de idade estará formada por don José Antonio Cés Barreiro, que será o presidente; don Jesús Martínez Calvo, que será o vogal; e a secretaria da corporación, que son eu, Paula Ares Otero. Entón, prego os dous concelleiros electos que pasen a presidir a sesión constitutiva. Queda formalmente constituída a mesa de idade. Segundo punto da orde do día: comprobación das credenciais, declaración de actividades, bens e intereses e declaración de constitución da corporación. A mesa de idade debe comprobar as credenciais presentadas con base á certificación que o Concello remitira á Xunta Electoral de Zona. Comprobar que os concelleiros electos presentaron, tal e como ordena o artigo 75.7 da Lei de Bases de Réxime Local e o artigo 31 do ROF, a declaración de actividades, bens, intereses e liquidacións dos impostos sobre a renda, patrimonio e sociedades. E comprobar se concorren á sesión constitutiva a maioría absoluta dos concelleiros electos, acadándose dita maioría absoluta se están presentes a metade máis un do número legal de membros da corporación, isto é, se están presentes 6 concelleiros. Entón, vamos a proceder a comprobar. Esta é a clave de proclamación de electos que manda a Xunta Electoral da Zona de Noia, e aquí están as credenciais e as declaracións de todos os concelleiros. Estes son do Partido Popular. O Partido Socialistas de Galicia, as declaracións e as credencias dos concelleiros, e logo do Bloque Nacionalista Galego, onde están as súas credencias e as súas declaracións. Así. Bo día a todos e a todas. Comprobadas as credenciais presentadas e cumprindo o quórum requerido,
declárase constituída a Corporación Municipal de Lousame do mandato 2019-2023. O artigo 36 do ROF establece que os secretarios e interventores deberán tomar as medidas precisas para que o día da constitución das novas corporacións locais se efectúen o arqueo e estén preparados e actualizados os justificantes das existencias en metálico ou valores da corporación, depositados na Caixa Municipal ou das entidades bancarias, así como a documentación relativa ao inventario do patrimonio da corporación e dos seus organismos autónomos se existisen. En relación ao arqueo extraordinario, consta no expediente da sesión constitutiva a documentación oportuna. En canto á documentación relativa ao inventario, esta Secretaría informa que no Concello de Lousame é materialmente imposible cumprir aceitadamente esta obriga, por canto non existe un inventario de bens actualizado comprensivo da totalidade dos bens demaniais, patrimoniais, mobles e inmobles da Corporación Municipal, o que se deixa constancia para coñecemento de todos os concelleiros electos. Pasamos ao terceiro punto do orde do día, que é a toma de posesión dos concelleiros. De conformidade co artigo 108.8 da LOREG, para que os concelleiros poidan adquirir a plena condición dos seus cargos, os candidatos electos deben xurar ou prometer o acantamento á Constitución. En primeiro lugar, os membros da mesa de idade prestarán xuramento ou promesa, comezando polo de maior idade. A continuación, a mesa de idade procederá ao chamamento dos concelleiros electos, por orde de maior a menor número de concelleiros obtidos por cada candidatura e polo número de orde de cada concelleiro dentro de cada unha das listas. O xuramento ou promesa realizarase no lugar reservado ao acceso no salón de plenos. O membro de maioridade da mesa lerá a fórmula de xuramento ou promesa e a continuación irá nomeando a todos os concelleiros segundo a orde descrita anteriormente. Os concelleiros levantándose do seu escano e acudindo ao lugar reservado efectuarán o xuramento ou promesa de acatamento á Constitución. A continuación procede ao xuramento ou promesa dos membros da mesa de idade. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente coas obrigas do cargo de concelleiro e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Xulo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente coas obrigas do cargo de concelleiro e agardar e facer agardar a Constitución como norma fundamental do Estado. María Teresa Villaverde Pai, Partido Popular. Xuro, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente coas obrigas do cargo de concelleira e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Ramón Manuel Martínez Rial, Partido Popular. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente coas obrigas do cargo de concelleiro e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Silvia Agrafojo Filgueira, Partido Popular. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente coas obrigas do cargo de concelleira e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Ramón Figueroa Pérez, Partido Popular. Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente coas obrigas do cargo de concelleiro, gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Jéssica Fernández Miguéns, Partido Popular. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente coas obrigas do cargo de concelleiro e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Julio Manuel Daniel Paradela Augusto, SRG PSOE. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente coas obrigas de cargo de concelleiro e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Beatriz González Vargo, PSDG PSOE. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente coas obrigas do cargo de concelleira e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Iván Bermúdez Castro,
PS de Gates. Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente coas obrigas de cargo de concelleiro e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental nesta área. Ángel Moledo Carreño. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente por imperativo legal coas obrigas de cargo de concelleiro e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado e comprométome a defender os intereses da veciñanza de Lousame e do povo galego e seguir ca causa nacionalista. Ben, o cuarto punto da orde do día é a elección do alcalde presidente. Hai que proceder a esta elección de acordo co procedimento establecido no artigo 196 da LORE, que en resumo é o seguinte. Poden ser candidatos a alcalde todos os concelleiros que encabecen as candidaturas representadas na corporación. No caso de Lousame poden ser candidatos a alcaldía dona María Teresa Villaverde Pais, don Julio Manuel Daniel Paradela Busto e don Ángel Moledo Carreño. Realizada a votación, o candidato que obteña maioría absoluta, isto é 6 votos, será proclamado alcalde ou alcaldesa. Se ningún candidato obtivese a maioría absoluta, será proclamado alcalde o candidato que encabece a lista que obtivese o maior número de votos populares, de acordo coa acta de proclamación de electos remitida pola Xunta Electoral de Zona. No caso de empate, resolveríase por sorteo. No Concello de Lousame, se ningún candidato obtivese a maioría absoluta, sería proclamada alcaldesa dona María Teresa Villaverde Pais, por encabezar a lista que obtivo o maior número de votos populares, que foi a lista do Partido Popular, con 1102 votos. En canto á forma en que debe realizarse a votación, hai que estar o disposto nos artigos 46 da Lei Básica de Réxime Local e 102 do ROF, isto é, votación ordinaria, a man alzada, votación nominal, chamamento por orde alfabética e no último lugar a presidencia ou votación segreda, en urna. A regla será a votación ordinaria, salvo que o pleno acorde a votación nominal ou a votación segreda. Aplícase a votación ordinaria a man alzada ou alguén propón votación segreda ou nominal? A man alzada. Vale. Decidido o tipo de votación, a mesa de idade procederá a preguntar aos 3 candidatos que encabezan as candidaturas representadas na corporación se van a aspirar ou non a ser alcalde presidente. Doña María Teresa Villaverde Pais, aspira a ser alcaldesa? Sí, aspiro. Don Julio Manuel Daniel Paradela Busto, aspira a ser alcalde? Sí. Don Ángel Moledo Carreño, aspira a ser alcalde? De seguido vaise proceder á votación dos diferentes candidatos á alcaldía, que son dona María Teresa Villaverde Pais, don Julio Manuel Daniel Paradela Busto e don Ángel Moledo Carreño. Para a votación das candidaturas vaise seguir a orde de menor a maior número de concelleiros obtidos por cada candidatura, que presente candidato á alcaldía. O sea, a orde sería, primeiro, Ángel Moledo Carreño, do BNG, en segundo lugar, Julio Manuel Daniel Paradela Busto, do PSDG PSOE, e por último, María Teresa Villaverde Pais, do Partido Popular. Votos para a candidatura de Ángel Moledo Carreño. Votos para a candidatura de Julio Manuel Daniel Paradela Busto. Votos para doña María Teresa Villaverde Pais. Ben, posto que María Teresa Villaverde Pais obtivo a maioría absoluta dos votos, queda proclamada alcaldesa do Concello de Lousame. Quinto punto da orde do día, toma de posesión da alcaldesa. De conformidade co artigo 108.8 da LOREG e o artigo 40.2 do ROF, o alcalde debe tomar posesión ante o pleno da corporación, xurando ou prometendo o acatamento á Constitución. Xuro, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente cos obrigas do cargo de alcaldesa e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado.
Bos días a todas e a todos. Queridos veciños e veciñas de Lousame, compañeiros e compañeiras de corporación, amigos e amigas, desexo iniciar o meu discurso de toma de posesión compartindo con vos a emoción de ser elixida de novo alcaldesa. Sinto unha mestura de profundo agradecemento, satisfacción e enorme responsabilidade. Agradecemento a todas as persoas que confiaron en min e no meu equipo, no noso traballo e nas propostas de futuro. A todos os membros do meu partido que fixeron posible que hoxe me atope aquí, os meus pais. Perdón. Ao meu marido, os meus fillos, as miñas irmás e a todas as persoas que me queren. Todo o que hoxe sinto, quero compartilo con vos, quero compartilo con eles. Disculpas. Recoñecemento sincero aos meus predecesores na alcaldía polo traballo e dedicación prestados a Lousame, igual que a todos os concelleiros e concelleiras que así o fixeron. Parabéns a todos os concelleiros e concelleiras da corporación que hoxe se constitúe. Todos temos encomendada unha tarefa importante, traballar sen descanso por o futuro do noso concello, das súas xentes. A confianza depositada en nós non pode ser traizoada. Conto tamén, como alcaldesa, co eficaz e comprometido labor dos traballadores públicos, traballadores e traballadoras deste concello, aos que agradezo tanto o seu traballo no pasado como o que realizarán nos vindeiros 4 anos, porque soamente a súa responsabilidade laboral é o garante de conservar e facer medrar os servizos públicos dos que todos disfrutamos a día de hoxe. Acabo de xurar que vou gobernar cada día destes 4 anos con lealdade absoluta cara ao pobo de Lousame. Cos meus acertos e os meus erros primará sempre, por riba de ideoloxías políticas, o interese xeral de todos os lousamiáns e lousamiás. No meu discurso como alcaldesa quero establecer pontes que axuden a romper calquera diferencia partidaria. Cando falamos de Lousame e dos seus veciños e veciñas, é máis o que nos une, ou debería ser máis o que nos une que o que nos separa. Polo tanto, señores e señoras concelleiras e concelleiros, dende aquí pídolles a mesma lealdade que lles ofrezo, e non cara a miña persoa, senón cara ao pobo de Lousame. Sempre que o fagan, atoparán a miña man tendida. A cidadanía deu-nos a maioría para formar un goberno estable, pero eu son unha convencida da importancia de que existan consensos básicos, así como debate político baseado na lealdade e libre de demagoxia partidista. Así que, dende hoxe, anímolles a que todos, xuntos, sumemos polo ben do noso concello, e tamén lles pido, porque é a miña obriga, que exerzan a súa labor de oposición. Señores concelleiros e señoras concelleiras, temos que gravar nas nosas mentes que vimos solucionar problemas, non vimos para crealos. Lousame elixiunos a todos nós para dar resposta ás súas inquietudes e demandas, para facer realidade o concello que queren, e o faremos escoitando a todos e a todas, estando ao lado das persoas. O bastón de mando que hoxe recollo, quero compartilo con todos vós, con toda a veciñanza de Lousame. Eles e elas, vos, seredes os que marquen os meus pasos como alcaldesa e os de toda a corporación. Moitísimas grazas por asistir, por a vosa amizade, por todo. Grazas e bons días. Un turno que se queren facer uso da palabra os representantes dos grupos políticos deste do palabra. Comentar o que xa comentamos privadamente, que dentro do DNG de Lousame vamos a hacer unha posición forte como dura, pero tamén vamos a hacer unha posición na cal vamos a primar os intereses dos vecinos como xa falamos os dous. Sabes como é a miña forma de actuar, sabes que foi a miña mestra política, que por desgraza non está hoxe aquí acompañándonos.
todos os coñecementos para ela, porque foi ela que me enseñou todo o que sei a día de hoxe. Nada máis, agradecerle a ela públicamente todo o que me enseñou para poder estar aquí, donde o Enega de Lousame sí que collemos a man para atender esas pontes, pero tamén te digo que vamos a entrar no Concello a facer unha posición fiscalizadora, pero unha posición tamén donde se podamos chegar a cousas conxuntas para o que demandan os veciños. Levantamos a sesión. Moitas gracias.